Ahí íbamos para Cortegada de Baños. 7 o 8 horas estábamos ali, que está no cu do mundo eso. La madre que me parió. Venga. Acabo de chegar ahora mesmo a Cortegada de Baños e o primeiro que ves ao chegar a Cortegada é que é un pueblo moi muerto. Pero son faz tú, Hasta hai un de UPyD aquí. Hai 15 días aquí non había nada. Se non hai chino, non é pueblo, Diredes vos, quen vende este panda? Que non é un panda! Pero non é un panda, alcalde. É un panda, Marbella, Marbella. Aí veo o problema todo. Entende? Por eso non é Cortegada nin Cortegada de Baños. A ver, subes no coche, levo Sí. a plaza. Vaya mierda de coche ten o alcalde. Corrupto non é, Corrupto non é. Pois aquí vamos non Seat Panda co alcalde de Cortegada de Baños, conocendo o pueblo. Sí, non Seat Panda. Mirad aí a xente que aí hai, Os nenos non foron nin ao colegio para verme a mí, Aí, vamos aplaudir. Por que non estades na escuela? Porque tú eres moi famoso e hai que vir verte. Vos vedes Land Rover ou que? Sí! Bueno, pero hasta que hora? Hasta que poida, hasta que podemos. Hasta que acabe. Tú ves o Land Rover hasta que acabe? E teus pais que están no estranxeiro? Están a dormir. Ah, están a dormir, vaya. Este ano dicen que hai menos uva ou que? Eu non, eu teño máis que o ano pasado. Roubache, movichos marcos, Vamos vendimiar, así librámonos un pouco do alcalde tamén. Coller así, cortar. No, eu iría pouco a pouco, así. Ai, para. Que isto hai que agacharse. Buah. Que bonito, Cortegada, o que é o pueblo non é bonito, pero xa salindo do pueblo, según sales do pueblo é precioso, Que maravilla, E sempre na miña aldea tamén hai unhas señoras, e nada máis que fan falar mal da xente que pasa. Ai, non. Non, eso. Vosotros non. Non. Vosotros falades ben de todo o mundo. É bueno. Sí. Falamos ben de ti, mas non conocías Cortegada. Desta bichería en Cortegada de Baños, xogadores de cartas e chupiteros, desto en Cortegada de Baños hai cantidad. Hola, pero mira como son as marquesinas, O que debe tardar o autobús, que xa puñeron unha barbacoa unhas mesas para comer. Canto tardará en pasar o autobús? Moi buenas. E mira que tú non tens cara de chupitos. Quédate, non te movas da moto. Unha cousa, se é verdad, que en Cortegada vían os tonechos. É criminal, Aí está Tucho. Como a fraga en Palomares. Acabo de descubrir que pasou con Cortegada. Non existe Cortegada, nin existeu nunca. Que pasa? Inventaron todo isto, montaron aí unhas casas aí rápido en 15 días, sabendo que eu viño ao pueblo. Pero non existe. Inventaron todo. Que pasa? Non lles deu tempo a deixar moi ben acabados os carteles de señalización. Our house in